No ano 2003 estrenouse en Antena 3 unha serie liderada polos hermanos Caballero que chamábase Aquí non hai quen viva. Esa serie, que foi todo un éxito de audiencias, intentaba retratar pois a situación social e tamén da vivenda en España no ano 2003. Atopábamos ali no baixo un videoclub, un bar de toda a vida, había un trío de ancianas viudas, había a primeira parella homosexual aberta da televisión en España, había unha familia tradicional que despois se descolocaba e se recolocaba coa familia de enfronte, había xente precaria que intentaba pagar o logueiro dunha das grandes tenedoras de abaixo, un retrato da España do ano 2003 dun pequeno edificio señorial de Madrid. Que pasou despois? Pois que no ano 2007, en plena burbulla inmobiliaria, Aquí non hai quen viva foi comprada por Telecinco e pasou a ser La que se avecina. O retrato social foise difuminando, pero todos aqueles veciños dun edificio de Madrid fóronse a unha urbanización rica que prometía todo mellores calidades e demais, que despois acababa reventando por todos lados. Hoxe en día, La que se avecina sigue en emisión, máis ou menos, sigue nunha plataforma digital, como Ironías de la vida. Intentamos imaginar agora que podo ser daquele edificio de Aquí non hai quen viva, da mítica calle Desengaño, e a verdade pois que supoñemos que pasarían cousas pois que no ano 2003 non pensaríamos, non? Por exemplo, aquel videoclub, evidentemente un videoclub que agora non pinta nada, poderíamos convertilo nunha hamburguesería na que cobran unha smash burger a 25 euros a hamburguesa. Aquel bar de Pobo xa non ten moito sentido tampouco, porque non hai habitantes de Madrid en ciudad, así que seguramente o que teñamos será unha consigna de lockers para que os turistas poidan deixar durante unhas horiñas as súas maletas. O primeiro e o segundo piso seguro que xa, como xa morreron en paz descansen as viúvas propietarias, seguramente se xan convertidos en Airbnb. O terceiro A seguramente que xa non poida estar ocupado por ninguén, así que seguramente sexa unha vivenda baleira á espera de que algún fondo de inversión se apropie dela para poder facer outro Airbnb. E seguramente no terceiro B pois queden como 5 ou 6 persoas que traballen nunha das grandes asesorías destas grandes torres madrileñas, pois cobrando, non sei, 1.500 euros cada unha, e que pois pasen o día ali teletraballando. Seguramente sea compartido entre 4 ou 5 persoas. Xa por falar dos áticos, seguramente nos áticos pois haxa xente malvivindo en coquetos áticos a precio de 1.000 euros. Básicamente se podería ser un retrato robot do edificio de Aquí non hai quen viva a día de hoxe, e ese podería ser un retrato robot do que pasou nos últimos anos en España, tamén, por suposto, aquí en Ourense coa vivenda. A vivenda, estamos nun momento de crise total e absoluta, hai unha escaseza de parque de vivenda, hai uns prezos desorbitados de alquiler tamén da venta de vivenda, e toda esta problemática é a que nos quixemos acercar pois de man de diferentes persoas que van a estar hoxe connosco analizando a problemática en diferentes focos. Queremos falar cos propietarios, queremos falar coas inmobiliarias e tamén queremos falar co tecido social ourensán para facer unha diagnose o máis completa da vivenda. Esperamos que vos resulte interesante e comeza aquí Informe o que. Din as estatísticas e unha simple observación da realidade que a vivenda é un dos principais problemas da cidadanía. Saímos á rúa para ver se en Ourense a cousa está tan mal como o pintan. Pois tes aí unhas fotos dun piso e eu vouche dar algúns datos e tú me dices canto pensas que pode costar alugar ese piso. Pero en Ourense? Sí. Un sei que son caros. Empezamos por ese que son 240 metros cuadrados na rúa Juan 23. Canto pensas que pode costar eso? Pois unha barbaridade, me imagino. Non sei, 1.500 euros ao mes. 1.500. Pois debe de costar como 1.400 euros. Pois quedaste corto, 1.600. Mira, pero bueno, estuve bastante aproximado. Sí, aproximado. Claro. Que lle parece? Home, todo lujo. Pareceme moitísimo porque podería ser o piso da miña bisaboa. A verdade é que a decoración moi moderna non é. Este o mellor creo que polo que me contas achegase máis as túas posibilidades. Está no Casco Vello, na Praza do Ferro, son 28 metros cuadrados. Mira ti, que teitos tan altos, tan elevados. O mellor chamarlle estudio incluso demasiado, atreveríame a dicir. Pois debe de costar 600. 28 metros
cuadrados e 80% de humidade no casco vello e 700. A play uns 500 ou 800 ou máis. Non sei, o mellor sobre 500, 600 euros. 230. Bueno, Ostras, pues como me equivoquei. Olvidéme de preguntarche se tiña ascensor. No, Non do ten. ferro non ten ascensor. Pois claro, entonces baixa moito o precio, claro. En Zulo Sí, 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 e ten sí. precio de Zulo. Que efectivamente é un zulo, que pasa que, bueno, como a xente hoxe abre unhas bocas como un pouco grandes, pues por eso mismo. Pasamos á seguinte páxina. Ese piso está no barrio do 21, son 110 metros cadrados. Canto crees que valerá? O mellor 700 euros. 800, vou decir. Ya no 200 ou máis. No 21 xa 700 euros. Clavado. Bueno, asequible. Se vives en parella, porque logo se queres alquilar o piso A, é imposible. Vamos co último piso. Son 67 metros cadrados. A foto é un pouco de trampa porque é a mesma estancia. Non así separado para a ver si cuela, que Ya. parece máis grande, ¿no? Na Rúa Bedoya. En Bedoya, pleno centro tamén. Bedoya é caro, Sí, está reformado, mobiliario novo. Ya van máis caros. Pode costar 550. Veña, vou dicir 1000. Pois son 890. Ostras, mira, quedeime corto, Isto é unha locura, verdad? Non hai ningún tipo de coherencia. A mí pareceme demasiado caro Sí, este. a verdad que sí, Demasiado. para eso. Casi sae mellor pagar unha hipoteca que pagar un alquiler. Pois estamos hoxe con Dulcinea Aguín, ela é a presidenta de Habiturga, a Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia, que tivo a ben recibirnos hoxe pois para comentar esta situación da vivenda por parte dun dos colectivos que están máis implicados, como son o dos propietarios de vivendas turísticas. Queremos escoitar todas as voces e por suposto, tamén a vosa. Que tal, Dulcinea? Moi ben, pois de todo moi bo día a todos e a todas e sobre todo moitísimas gracias pola invitación. Nada, pues estamos aquí para falar un pouco desta crise da vivenda, porque coincidirás conmigo en que hai un problema, podemoslo chamar así, non? Coa vivenda neste país, neste momento, non? Bueno, eu non coincido, a decir, no resumen de que hai un problema generalizado de vivenda, ten matices, vale? É dicir, estamos todos os días enfocando de que hai un déficit de oferta. Hai que pensar que en España hai ahora mesmo 4 millóns de vivendas baleiras, 3 millóns 200 é o que se demanda, e despois hai como no 90% demándase en concellos de menos de 50.000 habitantes. Podemos enfocar un pouco pois que a problemática realmente pois está afectando moito as grandes cidades, pero non é única exclusivamente porque non haxa oferta. A verna tamén a hai. O que tamén hai, que deso é o que non se fala porque non interesa, é unha inseguridade xurídica por parte dos propietarios. Entonces, cando oímos falar de que un propietario pois pon a súa vivenda en alugueiro e ten que asumir moitísimos riscos, eso é un tema que non me interesa tratalo. E non sempre poñemos o mesmo exemplo. É dicir, por exemplo, temos aquí unha comunidade autónoma en España, que é o País Vasco, que é garante de que un propietario que poña unha vivenda en alugueiro, pois garantízalle o cumplimento do contrato, garantízalle o cobro e garantízalle que cando finaliza ese contrato a vivenda vai a recibir na mesma situación que a puxo en alugueiro. Se vostedes ven perfectamente, non se oe prácticamente que haya problemas de alugueiro no País Vasco. Bueno, pois esa é unha medida que sería extensible e podemos poñer exemplos en Galicia. Por exemplo, nós concretamente en Santiago, que é un sitio onde levamos moito tempo debatindo, hai 800 vivendas de uso turístico escasas, pero que hai 8.000 vacías e cerradas. Por que non se poñen esas vivendas en alugueiro? Bueno, pois eso é un debate que non me interesa falar del. Entonces, nos decimos lo mismo sempre desde Habiturga. Somos unha asociación que nos caracterizamos por construir e por axudar e por cooperar. Pero, hombre, hai que poñer todas as cartas en riba da mesa e todos os datos encima da mesa. Para iso... é un pouco... para iso estamos, Dulcinea, non? Para poñer todos os datos, para abrir todos os debates. Leva sendo presidenta, creo que dende o ano 2006 de Habiturga, pode ser, non? 17, perdón, sí, pois bien o malo o dato. En calquera caso, parece que, sobre todo dende a pandemia, houbo como unha explosión, non? Co tema dos aloxamentos turísticos. Como valorades ou que cambios houbo nestes últimos anos no sector dos aloxamentos turísticos, dende o teu punto de vista? Bueno, a ver, o que hai realmente
É dicir, ahora mesmo en Galicia estamos próximos a 28.000 vivendas de uso turístico, pero non todas elas chegaron a raíz da pandemia, nin todas elas chegaron novas ao mercado. É dicir, máis do 50, eu atrevo-me a decir, o 60 e pico por cento xa eran vivendas que estaban, sobre todo nas zonas de costa. Eu vivo en Sanxenxo e aquí a mellor parte das vivendas que se poñen a alugueiro xa estaban, levan toda a vida en alugueiro. Entonces, o que sí quero decir é que o que fixo o decreto, é dicir, a modificación da Lei de Arrendamentos Urbanos, o que lle cedeu foi as competencias das comunidades autónomas para regular este tipo de alojamentos. E o que sí é moi bo é que se creou un rexistro, un decreto, donde ahora mesmo podemos saber o número de vivendas que hai, por exemplo, en Ourense ou o número de plazas que hai. A pandemia foi unha oportunidade para Galicia, é dicir, todo, incluso moitísimas cousas malas, pero o feito de buscar destinos pouco masificados e buscar unha tipoloxía de destino pois eso, pois para disfrutar un pouco do aire libre, de non como moitas aglomeracións, para Galicia foi unha oportunidade. E, por exemplo, agora mesmo, pois, vostedes que están en Ourense saben perfectamente igual que eu, hai sitios ahora mesmo en Ourense que ten un porcentaxe de turismo moi importante que hai 4 anos era impensable. Con respecto, falabas agora da creación deste rexistro de vivendas turísticas. Teñen algúns datos na vosa asociación sobre cantas vivendas poden funcionar sen licencia ahora mesmo en Galicia? Algúna estimación? Pois eu, honestamente, nos creemos que moi poucas, entre outras porque para comercializar unha vivenda, hoxendía, se non estás en internet e non móvil, hoxendía o que non está en internet non móvil non existe, e sobre todo en determinadas zonas, non? Entonces, o feito de, nos desde a Viturga impulsamos sempre, non, que cando unha persona publica a súa vivenda en internet, que obligatoriamente ten que poñer o seu número de BUT, non? Cada provincia, pois, unha BUT de Ourense empeza por VUT-OU e logo un número, entonces, pois, é moi fácil. O que non ten ese tipo de número, pois non se pode comercializar. Se non comercializa, non aluga. Entonces, nos entendemos que, bueno, ese é un debate que tamén se nerou sempre si somos que hai un mercado negro, que hai economía submersida. Nos desde a Viturga, desde que levamos coa asociación, vemos que a xente o que fai perfectamente cando quere poñer unha vivenda en alugueiro, o primeiro que quere saber é como ten que facelo dunha forma legal, non? Falase moito, ou está, bueno, pasando sobre todo nas grandes cidades, non? Que hai grandes tenedores que acaparan, digamos, a propiedade de pisos para poñer en alugueiro, moitas veces destinados ao alugueiro turístico. En Galicia, cal é o perfil habitual de propietario que xestiona as vivendas turísticas? É este perfil de gran tenedor ou son pequenos propietarios que teñen unha, dúas, tres vivendas que poden despois destinar algún alugueiro turístico? A ver, o perfil de Galicia é todo pequeno propietario. Máis dun 85% é un propietario, unha vivenda, vale? Ese é o perfil de propietario de vivenda de uso turístico. Si ben é certo que con estas medidas que se están levando a cabo en certas cidades de que teño que ter un bloque enteiro para poder alugar, estamos poñendo en bandexa as propiedades, os grandes tenedores e os fondos de inversión. Esa é unha legislación que cita ten, en teoría, como obxectivo, non, pois frenar un pouco o tema dos alugueros turísticos, pero, do teu punto de vista, o que fai é precisamente promocionar, non, que haxa grandes tenedores. Efectivamente, porque desde o momento, poñemos exemplos claros, decir, desde que o momento en unha cidade, eu, por exemplo, teño unha vivenda en Coruña ou poñemos un exemplo persoal, sí. Como se fora a realidade. Se eu teño unha vivenda en Coruña, en Lugo, en Ourense, en Pontevedra, nun segundo, nun terceiro, nun primeiro, eu a Lugo, eu son unha propietaria. Contribuyo a miña renta. Desde o momento en que me din que eu para poder ter unha vivenda de uso turístico teño que ter un bloque enteiro, eu non teño capacidade económica, ni como eu, a mellor parte dos galegos, de poder comprar quen é a persoa que compra un bloque enteiro? Imposible. Entón, eso que estamos alimentando, é dicir, desde o momento en que decimos que teño que ter un bloque enteiro, o que estás alimentando é que os compradores sean os grandes fondos. E, sobre todo, estamos entrando en un problema que non se está falando. Estámoslo vendo, é dicir, cando as cidades están limitando, é dicir, se hai un propietario que ten unha vivenda que aluga nun terceiro ou nun cuarto e as ordenanzas municipales levante a que só podes alugar en baixo dun primeiro, se eu non podo alugar, eu pois teño unha hipoteca ou o que sea,
ao final vou a vender. E o que se está facendo, que eso está pasando xa nas grandes cidades, en algunha de Galicia a pouca escala, pero xa está pasando, é que estes fondos que teñen cantidad de diñeiro inmenso, pois a lo mellor, por a miña vivenda, danme o doble de realmente o que vale. E non só eso, é que despois non van a ir, non, eu xa vendín, xa me olvidei, estou no terceiro, pero que logo van a ir a xunta do segundo, van a ir a xunta do primeiro, van a ir a xunta do cuarto, e ao final vanse a facer co control do edificio. E iso é o que está pasando. Entón, despois, cando estamos aquí discutindo de que non hai oferta de alugueiro, bueno, pues despois poñense ustedes de acordo co fondo de inversión e dígalle ustedes que el precio é alto. Logo, pues, no tema dos lugares turísticos, por exemplo, na Costa Galega, non, que é un lugar pois de veraneo xa tradicional, non, leva pasando moitísimo tempo, pois lugares como Sanxenxo que poden pois quintuplicar a súa poboación nos meses do verán. Claro, estamos agora nun momento tamén de despoboación, non, de falta de relevo poboacional. Por exemplo, atopamos persoas, pois mesmo funcionarios públicos que non son, digamos, símbolo de ser persoas precarias, non? Que se atopan que non poden ir a vivir a esas zonas turísticas porque os alugueiros son solo de temporada, é dicir, se alquila pois desde setembro ou outubro, non, ata xuño, e despois, pois bueno, tes que sair do piso porque este piso, claro, evidentemente podo sacar unha maior rendibilidade durante os meses de xullo a agosto destinando ao alugueiro turístico. Este tipo de prácticas, ao final, parece que o que impiden, digamos, é fixar poboación de forma estable nunha vivenda que poida facer un proxecto de vida a longo prazo nun destes lugares. Non sei se estás de acordo comigo en que hai que buscar algún xeito de limitar este tipo de prácticas ou, evidentemente, como o propietario ten o dereito de facer coa vivenda o que estime oportuno, pois debemos deixar que acontecen este tipo de cuestións. Bueno, aquí hai dúas cousas importantes, é dicir, en todas as zonas sempre hubo vivendas que se alugan en período escolar e despois que se alugan en temporada. Eso non é algo estrano, non? Pero logo temos que falar de outra cousa, é dicir, insisto no que como empezamos? Hai unha oferta de vivenda que está baleira e moitas tamén están no banco malo. Porque esas vivendas non se poñen a venta ou en alugueiro como vivenda protexida pública, non vivenda protexida privada, vivenda protexida pública. Agora mesmo, nós en Galicia, as vivendas de uso turístico representamos en torno ao 3% do parque inmobiliario galego, pero que é máis dun 20% que está pechado baleiro. Entonces, o que quero decir é que nós, desde o momento que somos un 3%, non podemos ser un problema. O problema está noutro lugar. O problema está de que en eses propietarios que non poñen as vivendas en alugueiro é porque non queren inseguridade xurídica. A nos constanos que hai moitos propietarios porque si botan a conta e botamos a conta da dedicación que ten estas vivendas, do que hai que pagar, é dicir, se conta que estos ingresos a nos vainos no noso IRPF. E non só deducimos os gastos en función dos días que alugamos, pero logo temos a luz, temos a agua, eso non temos todo o período. Hai moitos propietarios que se teñen salarios normais, pois o seu IRPF vai máis de un 30 e pico %. Entón, se bota realmente as contas coas deduccións fiscais en alugamento de longa duración, pois os números saldrenlle moito mellor. Pero por que non o fan? Porque non teñen ganas de acabar no xulgado, nin teñen ganas de demostrar ou non a vulnerabilidade do inquilino, é unha serie de cousas. Entón, esas son cousas que hai que erradicar. Ademais, estamos facendo algo moi malo como sociedade. Estamos incitando a que a xente busque as subterfugios aí ilegais para pois poder vivir sin pagar un alugueiro. Non pode ser. Hai dereitos e obrigas pos propietarios e hai dereitos e obrigas pos inquilinos. Xa mencionaste antes o tema da inseguridade xurídica. Cales son os principais problemas, na tua opinión, que ten un propietario a hora de non querer poñer un piso no mercado de alugueiro?
O que vos acabo de decir, é dicir, ahora mismo unha persoa que se aluga na tua vivenda pois con contrato, con fianza, con seguro de impagos e unha serie de cousas, pode demostrar claramente, pois, imagina, pois hai unha parella ou unha persoa sola, queda sin traballo, ten un neno, o que sea, e demostra que é vulnerable, é dicir, que non pode asumir o custo do alquiler. O propietario ten que, se ten unha hipoteca, ten que seguir pagando e ten que seguir pagando os suministros. Eso non é asumible para un propietario, porque ao final o que se volve vulnerable é o propietario. E temos casos, Temos casos de persoas que tuveron que mudarse a outras cidades para traballar, tiñan unha hipoteca das súas vivendas, puxéronos en alugueiro, entraron os inquilinos, non lle paga, e levan 3 anos, unha 3 anos e outra 4 anos, que coñecemos así máis recente, en litixios judiciais, seguindo pagando a súa hipoteca, seguindo pagando os seus suministros, e constalle que os inquilinos están recibindo ingresos e non consigue que lle ponen o alugueiro. Eso non pode ser. Pois deixámolo aquí, Dulcinea, moitísimas grazas por contar connosco, por estar aquí connosco hoxe. A verdade é que é un punto de vista interesante, queremos dar voz a todo o mundo e quedámonos coas túas reflexións. Moitísimas gracias por estar connosco. Moitísimas gracias a vostedes e que teñan un bo día. Igualmente, hasta logo. Hasta logo. Pois seguimos pulsando todas as opinións con respecto á cuestión da vivenda e quixemos falar pois con dúas persoas que coñecen de primeira man e moi ben como é a situación da vivenda en Ourense. Temos aquí á miña esquerda está Antonio Estévez, de Xestión Inmobiliaria Corvais. Que tal, Antonio? Bo día. Bos días. E á miña dereita está Sabela Rodríguez, que é activista de diferentes movimentos sociais da cidade. Que tal, Sabela? Bo día. Pues quería falar un pouco con vos sobre a situación da vivenda. Eu fixen así unha diagnose rápida de como está a cousa por Ourense. O prezo medio do alugueiro en Ourense, segundo o xornal La Región publicado a semana pasada, está en 567,6 euros, que supón unha subida de 50 euros con respecto ao mesmo mes do ano pasado. E despois, o piso máis barato que se atopa esta mañá, día 29 de novembro, así, aunque isto vai outro día, pero bueno, día 29 de novembro, o piso máis barato que atopamos son 425 euros en Ourense. En Santiago, o piso máis barato que hai agora mesmo está a 500 euros, tamén sería un estudio individual. E en Vigo, tamén 500 euros, pero é o que se define como un coqueto estudio. Coqueto estudio significa pois un ático con un velux que simplemente pois bueno, é o sofá, cama, baño que hai que entrar así de cuclillas, estas cousiñas, vale? Eso é un coqueto estudio de 30 metros cuadrados, 500 euros na Rúa Torre Cedeira. E despois, pois vendo un poquiño a costa, falábamos antes coa presidenta de Viturga o tema da zona costeira. En Cangas do Morrazo, os 5 pisos máis baratos que podemos atopar nunha das principais webs de búsqueda de pisos como Idealista solo son alugueiros por temporada. Estamos en temporada baixa, entonces pois serían pisos que se alugan ata o mes de xuño ou máis tardar. O máis barato que se pode alugar para todo o ano, con alugueiro, digamos, indefinido, serían 600 euros, Cangas do Morrazo, fronte a Vigo, xa nin a cidade, non, por así decirlo. Esta é, digamos, unha diagnose rápida. Tiña por aquí aberto un dos pisos, este piso que vos comentaba de Ourense, que vale 425 euros ao mes, que está na Rúa do Progreso, un magnífico piso para entrar a vivir ao lado del Jardín del Posío. Requisitos imprescindibles por parte da inmobiliaria, entendo. Contrato laboral indefinido con más de un año de antigüedad. El importe del alquiler no puede superar el 35% de los ingresos netos demostrables mediante nómina. Y eso sí, da la posibilidad de presentar un avalista no caso de ser necesario, pero digamos, son os requisitos precisos para alugar o piso máis barato en Ourense, que, insisto, son 425 euros, cando o salario mínimo interprofesional está, creo, 1.150, 1.183, me parece que era, máis ou menos. O sea, xa se comería a metade, digamos, dun salario mínimo, vale? Estos son os datos. Pregunto a ti, Antonio, como representante, digamos, do sector inmobiliario, que nos podes contar sobre a situación da vivenda? Isto máis ou menos o que tedes, non, nas inmobiliarias? Sí, eso é o que hai na inmobiliaria. Cada vez hai menos vivendas en aluguer en Ourense.
Isto pode deber, ás vivendas turísticas, pero máis xa que as vivendas turísticas tamén se debe moito a que os inquilinos, cando collen unha vivenda de alquiler, ahora móvense menos, rotan menos, porque cada vez é máis complicado encontrar vivendas de alquileres. Entonces, o problema que haxa poucas vivendas de alquileres é o encarecemento do precio e as exixencias tamén por parte dos propietarios. Cada vez exixen máis cousas e aos inquilinos pois costalle máis cumplir. Falabas do 35% dos ingresos, eso é por o tema do seguro de aluguer. O seguro de aluguer a maior parte das compañías pois pídenche que o inquilino pois o que destino ao alquiler non supere o 30-35% do que ingresa. Entonces, cada vez encarecen os precios, cada vez os propietarios son máis exixentes a hora de buscar inquilinos e complicas o tema do aluguer na cidade. Dicíamos 425 euros o piso máis barato. Hai, poñamos, non sei, 5 anos, que podíamos conseguir en Ourense por 425 euros? Un bo piso ubicado con garaxe, con ascensor, con calefacción. Os pisos desde fai 5 anos incrementaron en torno a un 25-30% o precio na cidade. Pisos que alquilábamos fai 10 anos a 300 euros hoxe piden 450 euros. Entonces, é unha subida do 50%. Sí, desde fai 10 anos seguramente é unha subida do 50%. Desde fai 5 anos poñamos un 25-30%. Suben moito porque hai menos vivendas, repetimos o dantes, cada vez hai menos vivendas. E despois sempre hai o veciño alquilou por 500, o meu vale 500 tamén. Entonces, bueno, eso ao final é unha escalada, non? Sí, é unha escalada e xa chega cada vez máis. Eu tuve unha experiencia hai 2 anos de alugar un piso que de aquí se lle digo ao meu caseiro que non penso soltar porque teño esos 5 anos que só pudo subir o IPC e o día que suba, pois xa terei que marchar dali, non? Pero lembro que, claro, foi todo un estrés porque, bueno, aparte de todo que a búsqueda que xa era complicada, xa estou falando hai 2 anos que non estaba a cosa tan mal e xa se pensaba que estaba mal. Consistía en ir por inmobiliarias, tal, mirabas, buscabas os pisos, ibas a velo. Eu lembro de ir coa fianza en efectivo, por supuesto, a inmobiliaria correndo porque decía, no, que non te lo reservan e hai outra persona interesada. E plantarme ás 3 da tarde e se chego ás 3:30 xa quedabas en piso. Ese tipo de carreiras seguídelas vendo a día de hoxe nas inmobiliarias, non? Sí, é así. O sea, cando subes a internet unha vivenda, o día sempre cando, bueno, se é unha vivenda razonable e cun precio razonable o día seguinte pois tes mínimo 25-30 contactos. Non vas a quedar con todos como é lóxico, elixes a 3 ou 4 para non tampouco saturar, pero é certo que a xente está moi encima das vivendas. Entonces é unha locura. Canto tempo máis ou menos pode estar en alugar unha vivenda de que vos chega a vos ata que está? Se a vivenda está ben no mesmo día alquilas, ou como moito 2 días, non pasa máis. 2 días? Sí. O sea, non te dá tempo nin a pensar, nin a contrastar con outras opcións, se se gusta, para adiante. De feito, subes a vivenda, enseñase a 3 ou 4, cortas a vivenda, o sea, baixase de internet para que non sigan entrando chamadas, e non estarían entrando chamadas continuamente. Claro. Sin unha vivenda que aparte está bo. Temos moito problema de vivendas baleiras en Ourense. Comentábamos antes tamén co presidenta de Viturga que é unha das principais cuestións. Cal é o estado das vivendas en Ourense? Temos moitos pisos bons, temos moitos pisos malos. Hai un pouco de todo, hai de todo. Que pasa? Moita xente ten a vivenda cerrada e non a alquila por medo. Por a seguridade xurídica. Sí, a seguridade xurídica é tremenda. Moitos propietarios antes de alquilala pensan moito, veñen a informarse, pregúntanche. Despois, estados da vivenda. É certo que cada vez as vivendas quizás a xente, como encarece bastante o precio, lle presta un poquinho máis de atención os propietarios, que dicir, reparan un poquinho mellor, daño a volta, pero hai de todo. Hai vivendas que están nun estado bastante lamentable para alquilar, aínda que non recomendámoslle que reparen, que lle den unha voltiña antes de alquilar, e outras vivendas, bueno, pois hai vivendas que están moi ben tamén. Fai anos quizás alquilaran vivendas en peor estado. Hoxe por os precios intentan polas no mellor estado posible, pero xa che digo, hai de todo, ¿no? Sigue habendo de todo. Cal é o perfil que vos chega de propietario a alquilarvos, a ofrecervos unha vivenda para o alugueiro? Cal é o perfil así, se podemos facer un retrato robot do propietario promedio ourensán? Mira, os propietarios aquí non hai grandes tenedores. Aquí en Ourense son particulares que teñen unha segunda vivienda, pois estaban nunha vivenda, compraron unha nova, alquilan na que estaba antes, ese é quizás a maior parte propietario, ou tamén herdeiros que herdaron a casa dos pais e alugan a casa dos
dos pais, pero xa che digo, aquí en Ourense son particulares que teñen unha, dúas, tres vivendas. Si temos algún propietario que mellor ten 5 ou 6 vivendas en aluguer, que xa ten un poder adquisitivo un poquinho máis forte, compra varias vivendas para aluguer e si aluga, pero normalmente os propietarios teñen unha, dúas vivendas para alugar. E con respecto aos inquilinos, a outra cara da moeda, falabas antes de inseguridade xurídica, non sei se dende o punto de vista inmobiliario esa inseguridade xurídica está, digamos, justificada. Vedes que hai moitísimos problemas de impagos, vedes que hai... Non sei, que en Ourense non vemos que haxa moitos problemas de impagos. Sí que hai, como en todos os lados, sí que hai, pero tampouco é unha cousa que sea moi alarmante. Pero, bueno, os propietarios, xa che digo, teñen moito medo a alugar. Falamos agora con Sabela. Sabela, despois de escoitar toda esta, pues bueno, todos estos datos que dei eu, esta introducción, esta mini entrevista, cal é a túa posición? Como ves o tema da vivenda? Pues podímoslo centrar en Ourense primeiro, logo xa abrimos un pouco o debate. Bueno, creo que comentastes varias cousas interesantes que estaría ben debater. Eu penso que como xa introducístedes e respaldastes con datos, pois no Estado español en xeral, e penso que tamén na cidade de Ourense, e creo que podemos dicir que no conxunto da provincia por diversos factores estamos a vivir unha situación de emerxencia habitacional. Penso que non se pode falar xa de que sexa un conflicto conxuntural ou algo estacional ou algo que afecte só a unha determinada xeración, sino que cada día vemos máis claro pois, que é un problema estructural, é un problema do modelo que temos e que se non facemos nada para evitalo e para cambiar o rumbo, pois cada vez se irá afianzando máis. Penso que camiñamos e estamos vendo xa as consecuencias dun modelo que convirte a vivenda nun dos principales factores de xeración de desigualdades e de empobrecemento nas nosas sociedades, e que basicamente consiste pois en que unha inmensa maioría da poboación, polo feito de precisar un fogar, estamos condeadas a traballar e a vivir co xusto para enriquecer a unha minoría de propietarios e unha minoría rentista. Sin embargo, decía agora Antonio que Ourense principalmente non é un lugar onde haya grandes tenedores, non é ese perfil de rentista. Entonces, o rentista non é ese perfil. Entonces, a que achacamos esa subida? A un efecto contagio? Ao tema dos alugueiros turísticos? Bueno, os alugamentos turísticos xa houve máis, eu creo que aquí en Ourense, bueno, siga habendo moitos, pero como se decía antes, os alugueiros turísticos xa nas vivendas soltas individuales cada vez hai menos. Xa moitas veces os alugueiros turísticos xa están comprando edificios de 4 alturas, edificios pequenos que alugan o edificio inteiro, estáse inclinando máis hacia ese perfil. O que pasa é que hai pouca vivenda. Eu creo que o problema é que hai moi pouca vivenda en aluguer. Entón, ao haber pouca vivenda, encarecen os precios. E despois o efecto contagio pois tamén surxe efecto. O sea, se o veciño alquila en 500, eu tamén quero alquilar en 500. E iso tamén fai que encarece. Pero o problema é que hai pouca vivenda. Hai pouca, cando sale unha vivenda hai moito inquilino para a mesma vivenda. Nada, entonces, eso ao final é unha maneira de encarecer a vivenda. Decías agora que xa o tema dos aloxamentos turísticos que está mudando, digamos, un pouco ese perfil de grandes tenedores. Non sei se vos pasou, pero xa teño visto varias veces por varios edificios, en concreto tamén polo meu, de cartéis, bueno, cartas que chegan de non se sabe moi ben onde, con un teléfono de contacto de queres que comprar, ou, bueno, queremos comprar os pisos, todos os pisos. Realmente de xente que quere comprar os edificios aos propietarios. Estades vendo ese tipo de prácticas en Ourense? Algunha vez sí, non é o máis habitual, pero si é certo que eso, ahora as rentas turísticas están máis enfocadas a eso. Edificios pequenos, normalmente son edificios pequenos de 4, 6, 8 viviendas, pero xa se está enfocando máis a eso. Dende o punto de vista político, Sabela, fixos unha lei de vivenda que parece que, bueno, dende a súa... Os datos son os datos, non? Dende a súa aprobación ata o día de hoxe, pois a vivenda subía antes e sigue subindo agora. Por lo tanto, non parece que haxa, digamos, unha efectividade non moi grande nese sentido, se o obxectivo era principalmente pois baixar, conter polo menos as subidas de prezos. Dende un punto de vista político, estáse facendo o suficiente? Que habería que facer, segundo ti, para intentar conter esta subida?
creo que é evidente cos datos que temos que non se está facendo o suficiente, o sea, estamos aquí falando un pouco do mercado inmobiliario, da situación de forma totalmente normal, porque é algo que todos vivimos, porque todos precisamos unha casa e todos vivimos a experiencia de tratar de alugar un piso, de facer pronto un alquiler, pero me parece que non lle estamos dando suficientemente importancia ao feito de que unha casa é un ben básico fundamental para construir calquer proxecto de vida. Sin unha casa non hai proxecto de vida estable. Entón, o goberno está facendo o suficiente? Non, me parece que son medidas moi tímidas, me parece que se vai sempre aos síntomas no canto de ir á causa do problema. A lei estatal de vivenda é unha lei que para min naceu impotente xa e sí, ten cousas interesantes como a posibilidade de declarar as zonas tensionadas, dá máis competencias aos concellos para aumentar os impostos ás vivendas baleiras, son conquistas do movimento de vivenda, pero non son suficientes. Penso que o principal problema é que aquí estamos nun punto tan crítico que temos xa que decidir se queremos que a vivenda sexa un ben de mercado. O sea, actualmente a vivenda en España é un dos negocios máis lucrativos a nivel global, en todo o mundo. Invertir en vivenda en España é un dos negocios máis lucrativos en todo o mundo, mentres estamos falando de que as veciñas e veciños de Ourense invirten xa pois me parece que eran os datos do Observatorio de Vivenda, 34,4% do seu salario no aluguer. Entón, me parece que con estes datos, falando dun ben básico que garante o acceso a un dereito fundamental como é a vivenda, evidentemente non se está facendo o suficiente. Algunha matización ao respecto, algo que queiras engadir con respecto a isto? Estou totalmente de acordo co que dice ela, sí, totalmente de acordo. Sabedes, abro aos dous, que isto non é, parecen así a veces entrevistas paralelas, non? Sabedes de algún piso ocupado en Ourense? De que teñades constancia? Sobre todo igual... Quizás ahora non, pero sí en algún caso sí souben de algún piso ocupado, sí. Casos illados, algo... Sí, son casos illados, pero bueno, é un problema que está aí. Que está aí, o medo á ocupación, digamos, creemos que é un medo, non sei como dicirlo, pero inducido por algún tipo de, non sei, de algún tipo de pensamento da xente externo, non? Da xente de un propietario, si en teoría, oye, podelle pasar a un, pero tamén lle pode pasar que lle rouben ou que lle arda, ou non, digamos, casi como accidente, non? Que te ocupes na vivenda. Sin embargo, pois requírense seguros de impagos, un montón de trabas anti-ocupación, anuncian todos os días alarmas para ocupar non sei que, non sei cuánto. Isto, tú ves xustificado este medo? Bueno, o medo libre, que tamén é certo. Vamos a ver, que Ourense é unha cidade pequena, entonces claro, non se pode comparar, tú escoitas na televisión, falanche de Madrid, falanche de Barcelona, son cidades que non se poden comparar con Ourense por o volumen e por a xente. Entonces, claro, eso crea medo. Ven que en grandes cidades hai moitas ocupacións e aquí crea medo. E despois, claro, só que haxa unha ocupación xa crea moita alarma. Crea moita alarma na cidade. Aquí non deixamos de ser un pueblo grande, como dicen por aí. Entonces, ao final, se hai unha ocupación, pues, entérase de casi todo o mundo. Entonces, hai medo á ocupación. Por que? O que falamos, inseguridade xurídica, botan 3, 4, 5 anos para botar a persona fora, despois o piso queda, eu teño visto algún piso que está totalmente destrozado, que lle quedou ao mellor o propietario totalmente destrozado. Entón, que pasa? Ese propietario, o máis normal é que non volva a alquilar, e despois o seu redor pois vai a pedir moitas condicións para que non volva a pasar, que as condicións que pide pois ao mellor non quere dicir que non se vaya, que lle vayan a pagar, porque eso ao final sempre hai un risco, hai un pequeno risco, pero intentan minimizar ese risco ao mínimo posible. Tives de Parada de Sil, dicías, viñas conociendo de Parada de Sil, pleno corazón da Ribeira Sacra, un lugar chulísimo. En povos tan pequenos como Parada de Sil, sendo agora a Ribeira Sacra pues, un polo turístico relevante e demais, estades xa notando tamén esa presión no alugueiro, ou parece que, digamos, o rural está un pouco máis á marxe, sigue sendo un pouco ese lugar de salvación onde se pode ir? No, de feito é un caso que me parece que é moi interesante porque, bueno, penso que o boom turístico que está vivindo incluso a cidade de Ourense ten moito que ver coa Ribeira Sacra. E Parada de Sil e os povos de arredor, pois, creceron moi rápido dunha forma pouco planificada, entón agora nos estamos dando conta de que
Primeiro, para os empresarios e os negocios de hostelería e hoteleiros hai un problema porque non hai vivenda, porque toda a vivenda que hai que se rehabilita vai para turismo, entón non hai traballadores que queiran vir a traballar ao turismo en Parada de Sil, e despois o turismo pois ten un impacto sobre os territorios. Entón, por exemplo, Parada de Sil era un núcleo rural moi pequeno que en temporada alta ten problemas no sistema de alcantarillado porque non está preparado para albergar esa cantidad de poboación, ten problemas nas infraestructuras de transporte, nos lugares de estacionamento. Entón, si é certo que hai un goberno municipal que, como o problema iba a estoupar, pois decidiu que había que tomar medidas, e un concello no que concretamente pois aprobou unha moratoria das licencias de vivendas turísticas, se está facendo un estudo detallado da situación e se está construindo vivenda pública, pero sí, claro, afecta o problema, o modelo afecta máis alá das cidades. Como podemos... Pregunta aberta para os dos, non? Como podemos equilibrar, digamos, pues como me decías, ¿no? Este dereito a unha vivenda digna, que é un dereito que é universal, evidentemente todo o mundo ten que vivir en algún sitio, ese dereito, digamos, á propiedade, non? A que os propietarios pues, poidan, pues, en función dun mercado, en función dos precios do mercado, pues, poñer as vivendas en alugueiro ou non e decidir se poñelas ou non e a que precios poñelas máis ou menos. Como podemos conxugar, digamos, esos dos intereses ao final enfrontados, pues, como noutras moitas cousas da vida? Empezo por ti, Antonio, e logo Isabela. Como podemos facer aquí por propoñer? Construir máis vivenda. Eu creo que o fundamental é construir máis vivenda. Vou te interrumpir unha cousa, porque é unha cousa que a min me trae todo. Construir máis vivenda, vale, de acordo? Pero claro, é que sales da Praza Maior ao Xardín do Posío e é un desierto. O sea, realmente que construir máis vivenda en Ourense non hai casas vacías abondo para iso. Sí, pode ser que haxa casas vacías, pero que pasa con esa zona? Sabes de aquí en Ourense hai moita casa vacía, pero vacía entre comillas. Entre comillas refírome, hai moita casa que dices tú, nese edificio hai 7 vivendas que non vive nade, pero son vivendas que a xente vive no rural, vive no pueblo e ten a vivienda para se algún día necesita vir a Ourense, se cuando sean maiores se van a vir a vivir a Ourense porque está máis cerca os centros sanitarios, está máis cerca o hospital. Entón hai moita xente do rural que ten unha segunda vivenda na cidade e que non a alquila porque a ten pa el, ou que o neno é pequeno que mañán vai á universidade e ten aí a súa vivenda. Entón, eso pasa. Hai moitas veces a nós dicen, ese edificio novo é que a mitad está sin vender, non está todo vendido. Que pasa? A mitad o mellor está sin ocupar, pero está vendido. Esa xente non o comprou nin a quere alugar, quere unha segunda residencia pa ela. Entón, eso pasa. Aquí en Ourense hai falta de vivenda, nova. De feito, cando sai unha promoción nova hai un montón de xente preguntando, véndese bastante rápido a promoción nova, entonces hai falta de vivenda. E despois a segunda cousa é máis protección xurídica para o propietario. Os propietarios, o que falamos antes, moitos non alugan porque teñen unha inseguridade xurídica tremenda. Teñen medo que se meta unha persona e que bote 5 anos sin poder botalas fora, que lle destroce a vivenda. Eso é algo que está aí. Eso é algo que está aí. O desalojo da vivenda é complicado. O sea, a situación é complicada, porque claro, hai que verse na situación tamén do inquilino, pero claro, o propietario ten que ter tamén unha protección xurídica máis que o defenda máis. Saber, do teu punto de vista, que podemos facer? Estás de acordo que haxa de construir máis vivenda, seguridade xurídica? Están saindo así como moitas cousas que me parece super interesante como problematizar e debater. O tema da inseguridade xurídica, que como agora un mantra que se repite un montón dende a patronal inmobiliaria, a mí me gustaría saber exactamente a que se refiren con inseguridade xurídica, e hai quen nos di que se ve agravada dende a lei estatal, que diferencia hai dende a aprobación da lei estatal, porque para a inseguridade xurídica a dos inquilinos e inquilinas que cada 5 e 7 anos te tes que ir da tua casa e empezar un proxecto novo noutro lado, non? Para a inseguridade xurídica
a dos inquilinos e inquilinas que nos quedamos sin contratos de aluguer indefinidos dende que se aprobou o decreto este boller, que temos que pagar honorarios ás inmobiliarias aínda que sexa ilegal e non hai forma de defenderte, e para a inseguridade xurídica da xente que ten que regalar o seu salario a un caseiro ou endeudarse cun banco e que aínda así non ten o control das súas casas e non ten o control dos seus proxectos de vida porque o ten un banco ou o ten un caseiro. En todo caso, se o problema é un problema de percepción, de que aos propietarios non lles parece boa idea ou se sinten inseguros ao poñer a vivenda no mercado de aluguer, pois nun problema social de tales magnitudes, igual o que podemos facer é aumentar os impostos sobre a vivenda baleira para que lles parezca mellor idea poñela no mercado que mantela baleira. Despois o tema da oferta. Primeiro que o debate está como secuestrado por un rollo de que é un problema de oferta e demanda que a min me parece que, sin ser eu economista, os termos de oferta e demanda son simplistas e non explican a complexidade do problema e me parece que están un pouco desfasados e, en todo caso, non hai un problema de vivendas, o sea, estábamos falando, é certo que os datos do INE non son exactos e non nos permiten coñecer con exactitude cantas vivendas baleiras hai, en que situación se atopa, pero estamos falando de que en Ourense aproximadamente hai unhas 14.900 vivendas baleiras, as vivendas turísticas non deixan de medrar, entón non é un problema de que non haxa vivendas e entonces vamos a construir máis vivendas sin especificar nin como, nin que mecanismos se van a poñer para que estas vivendas ao final non acaben en mans privadas. Eu penso que non é un problema de que falte vivenda, sino dos usos que se lle está dando ás vivendas que xa existen. Alguna matización? No. Bueno, é eso de que digan as vivendas baleiras hai que aumentar os impostos. Se tú tes unha segunda vivenda, por que che teñen que aumentar os impostos? Porque hai xente que non ten ninguna. Xa, non, pero tú vives no pobo, tes unha segunda vivenda na cidade para vir pois, cando che apetezca ou cando necesites. Por que tens que pagar máis por esa segunda vivenda? Porque esa persona non a comprou para alquilar, non ten unha obligación de alquilala, sabes? O sea, que dicir, non, iso é moi relativo. E despois dices ti, ao terminar 5 ou 7 anos estaste na calle, non sempre. O sea, moitas veces a xente que ten un caseiro quere, sí. Claro, bueno, si, o caseiro quere, sí, pero normalmente os caseiros, se a vivenda a teñen destinado ao alquiler, están contentos co inquilino, non suelen cortar o contrato, claro, sabes? Pero non só unha matización, pero claro, eu penso disto agora vou poñer no punto de vista do caseiro, ¿no? Porque ainda non son, non creo que sexa, a verdade, nunca, pero bueno, nunca sabes. Poño de vista do meu caseiro, o que lle teño bastante aprecio, por certo, pero joder, se a mí me alquilas un piso vou poñer 400 euros. Si antes os contratos que duran máis ou menos 5 anos, máis ou menos, vale. Si o prezo da vivenda pasa en 5 anos, neses 5 anos de 4 a 4,50, pois eu entendo que como casero, bueno, pois mira, para que vou votar a esta xente? Porque cumple, porque paga, porque ven, ten a vivenda ben, ampliamos. Pero é que se en vez de por 400, ahora os 5 anos che podo alquilar por 800, vou ser tan gilipollas de ter eu al piso alugado por 400 euros cando estou perdendo 400 euros. Quero dicir, entendo desde o punto de vista do caseiro, humanamente viable, capitalísticamente falando, que coño, que pues compensa e hai que duplicar. Entonces, claro, cando falamos de marxes tan grandes, bueno, na renovación, sobre lo que teño visto, si é certo que actualizan o precio, o sea, poñen a prezo como, bueno, ou fan rebaixiña. No, sí. Por que se sole ver, se segue o mesmo inquilino. Outra cosa que che queda a vivenda libre é algo ao mercado. Entón, si a xente sai ao mercado e o mercado pide 800, pois pide 800. Pero se sigue o mesmo inquilino, sí que hai unha certa negociación, unha certa rebaixa. O sea, non lle vai a doblar o precio, nin moito menos, nin lle vai a subir 200, 300 euros. É certo que actualiza o precio, pero se o inquilino cumpliu nos anos e teñen un bo trato, como dices ti, co teu caseiro, é raro que o teu caseiro che duplique o precio. Quero dicir, eu entendo que humanamente poida haber quen queira facelo, ¿no? Porque ao final, se é un mercado libre, por así decirlo, e eu pues, podo expoñerme a ter uns ingresos de 1.000 ou de 1.500 para que eu vou ingresar 500, ¿no? Quero dicir, está como na humanidade, sí, por así decirlo, do vou facer do caseiro de, bueno, voume portar con esta xente. Igual decíamos que se hai un problema neste sentido de oferta, igual o tema é a vivenda pública.
Igual a solución pasaría pola vivenda pública, por unha construcción de maior vivenda pública que non se poida sacar ao mercado nin poñer venda libre para que esa vivenda esteja destinada únicamente a persoas que necesiten alugala. Pode ser unha solución? Por ampliar o parque de vivenda que non necesariamente se ten que facer a través da construcción. Pode ser a través da construcción de nova vivenda, pero non só. Ou seja, estábamos falando de vivendas valeiras, vía un estudo municipal estes días que decía que o 50% do casco vello está en estado ruinoso, a rehabilitación tamén é unha opción, recuperar as vivendas. É certo que Ourense, que o mercado da vivenda de Ourense non se parece ao de Madrid ou ao de Barcelona e que aquí pois a maioría do mercado non está en mans de grandes fondos de inversión, pero sí hai moitas vivendas en mans de entidades bancarias, hai vivendas da Sareb, é verdade que moitas menos que noutros territorios, esas vivendas teñen que ser públicas porque se mercaron con cartos públicos, entón, ademais da construcción, que por outro lado ten un impacto ambiental tamén, e o mellor supón un custo maior, hai outras opcións, a rehabilitación, a recuperación de vivendas, poñer vivendas que se están destinando a outros usos de novo no mercado da lugar residencial, entón construir sí, pero non é a única opción. Este casco que falaba ahora, Isabela, do casco histórico, esta parte do 50%, pues sí, debe ser 50% do casco histórico que está en ruína, claro, falabas antes de que había moita xente que vivía no rural, que tenga vivenda por si acaso, evidentemente hai esa vivenda por si acaso, non conten con ela porque non hai vivenda na que entrar, pero tes datos desas propiedades de quen son, todos esos edificios que están en ruínas, por que están aí e por que están así? Normalmente a xente que o casco histórico está claro que está moi abandonado, entonces eu entendo que aí son moitos herencias, o casco histórico é de xente que ven de pais, avós, entón son herencias que foron quedando aí, a xente pois moito dela non vive nin na cidade e debido ao estado do edificio pois a vai deixando sen rehabilitar. É complicado unha persona do rural como segunda vivenda non suele comprar no casco histórico, suele comprar máis en barrios, é xente máis de barrio. O casco histórico é certo que sí que había que como dices Isabela, pois botar un pouco mao, esas vivendas que ves que basas por ali están edificios enteiros medio en ruínas, pois si deberían facer algo con eles. Moito dices que de herdanzas pois sin resolver, non? Sí, pois aí o tema de herdanzas sabemos a complicación das herdanzas aquí en Galicia. Sí, realmente complicadas, sí. Entonces, pues a veces nas herdanzas a vivenda termina pois pouco menos que abandonada. Última pregunta para os dous. Se tivesedes poder de decisión, que dúas medidas credes que serían agora mesmo eficaces para buscar, digamos, un maior entendemento ou solucionar, digamos, o problema de vivenda, que é que non hai pisos ou que son moi caros ou que a xente poida vivir? Que dúas medidas tomarías? Solo dúas. Solo dúas. Tres, veña, tres. Se queres tres. Vale, contratos de aluguer indefinido. Vale. Prohibir a compra de vivenda que non sexa para vivir. E recuperar as vivendas que están secuestradas en mans de entidades bancarias e fondos de inversión a través dos mecanismos que establece a Constitución. Vale. E outras tres? Poden ser as mesmas, totalmente diferentes? Non coincido moito. Vale. A primeira sería máis respaldo xurídico ao propietario, porque o respaldo xurídico é por incumplemento do arrendatario, o sea, única e simplemente se o arrendatario cumple como ten que ser, como é o normal, podemos dicir así, o propietario non vai a necesitar deso. Eu creo que esa sería pois unha medida que saldrían máis vivendas en aluguer aquí na cidade. Depois sí que é certo eso, ao mellor botar mao de edificios abandonados, sobre todo no casco histórico, poder destinarlos a aluguer. É máis construción de vivenda ao mellor privada, ou perdón, pública, máis vivenda pública que poida ser destinado ao aluguer e ser controlado ese aluguer. Vale, pois igual algunha das as seis ou tres ou dúas ou algunha desas responsables políticos pois estaría ben que escoitasen, que seguro que teñen esas e moitas máis guardadas, pero bueno, pues, polo que sexa parece que é un tema que se resiste a ser arranxado. Moitísimas gracias Antonio, moitísimas gracias Isabela, foi un placer estar con vosco hoxe, espero que estuverades ben, agustiño e tranquilos, moitas gracias por estar aquí. Gracias a vos.
Pois agora imos ver como algunhas institucións públicas están poñendo en práctica ou intentando solucionar a problemática da vivenda e ímonos desplazar ata Lugo. Ali mandamos a Iván Iglesias falar co alcalde para que nos presentase o Plan Municipal de Vivenda e isto foi o que nos contou. Se este plan de vivenda se tuvera aprobado nunha das grandes cidades de España, terías te enterado moi probablemente, pero como foi en Lugo, non tes nin idea de que vai. Pois espera que te explico. Na cidade de Lugo hai 10.700 vivendas baleiras e hai 1.600 persoas inscritas agardando por un deses pisos de aluguer asequible da Xunta de Galicia. É por iso que o plan municipal toma estas medidas. Segundo a Lei Estatal de Vivenda, un grande propietario ten 10 propiedades ou máis, pero no caso de Lugo, se tes 4 vivendas que durante máis de 2 anos estuveron baleiras, entras nesa lista de xente afortunada que vai recibir un recargo no IBI do 150%, pero ollo, que aquí ven o chiste. Si como propietario decides incluir algunhas desas vivendas nesta bolsa municipal de aluguer, en vez dun recargo no imposto de bens inmobles, terás unha bonificación do 95%. Xa vai resultando interesante, non? Unha bonificación como esta, o propietario ou propietaria pagaría case tanto IBI como esta xente de aquí, máis ou menos. A Bolsa Municipal de Vivenda supón que o Concello actúa de intermediario entre inquilinos e propietarios. E isto que implica? O propietario asegúrase de recibir ao final de mes a cantidade do aluguer e ter o piso en boas condicións. E o inquilino, pois que non vai pagar unha animalada por esa propiedade. Este plan municipal de vivenda ven acompañado de outras iniciativas que teñen como obxectivo rehabilitar e conservar vivendas, facilitar a construción de novas propiedades e limitar os pisos turísticos aquí na cidade amurallada. Pois todo un plan municipal de vivenda que parece que é unha política decidida a garantir o acceso a este ben pois na cidade de Lugo, que é a quinta de Galicia e que non é unha zona de mercado tensionado, porque outras principais cidades de Galicia non están tomando esta decisión. Sabe Dios, eso habrá que preguntarlo a eles. Nos preguntamos ao alcalde, a ver que opinaba do tema, e isto que nos dixo. Pois estamos aquí no Concello de Lugo co seu alcalde, con Miguel Fernández. Miguel, grazas por recibirnos, primeiro de todo. Estamos falando en EUQ, que é o medio que creamos en Ourense, para falar de todo un pouco, entre outras cousas, creo que agora importa moito falar de vivenda. E vámoslo facer desde moitas ópticas, pero claro, como a semana pasada, como ben dicías, presentastes un plan de vivenda no Concello de Lugo que eu creo que é máis ambicioso que a media dos que se teñen presentado incluso en todo o Estado, non falamos xa de Galicia, non? Entonces quería que me explicases un pouco como chegastes á conclusión de que había que leválo a cabo. Vamos a empezar por aí, despois xa te fago unha pregunta máis. Bueno, pois somos conscientes de que en Lugo hai unha dificultad, non é exclusivo de Lugo, pero en Lugo tamén, de acceso á vivenda, non? Porque hai pois unha fenda importante entre os precios do aluguer e pois a renta anual media que está en torno a 16.000 euros, máis ou menos. Por tanto, isto afecta sobre todo pois aos xóvenes, aos mozos e as mozas, e tamén pois as rentas medias e baixas. Hai moitas vivendas baleiras pola cidade e hai moita dificultade para acceso ao lugar por parte de moita xente. Por tanto, ainda que non é competencia do Concello exclusiva, sí que quixemos pois facernos eco e ser parte da solución, e por iso presentamos este plan municipal de vivenda que eu coincido con vostede, non quero ser petulante, me parece novedoso, valiente, progresista e que, sobre todo, que vai a ser útil para mellorar esta situación. Falabas de que hai moitas vivendas baleiras en Lugo, en Ourense pasa o mesmo, creo que preto dun 20%, non sei o dato exacto, sí que o dabades vos. Máis de 10.000 vivendas baleiras aquí na cidade, non? Sí, a estimación é máis de 10.000, sí, un porcentaje moi importante da cidade. E hai, un dato que pode seguir, 1.660 e pico lucenses inscritos no registro de demanda de vivendas da Xunta de Galicia. Entendo que o plan de vivenda, o obxectivo é mobilizar, por lo menos parte dese parque de vivenda que podíamos falar que está inactivo, non? Sí, fomentar o alugueiro, facilitar o acceso dos xóvenes á vivenda, poñer máis vivendas a disposición do mercado e, en definitiva, pois eso, tomar medidas para que ese acceso sea máis cómodo, máis directo, máis barato e máis garantías, que eu creo, con máis garantías, creo que eso é un dos medidas fundamentais, non? Que vamos a dar garantías a través da Bolsa Municipal de Alugueiro para que, primeiro, os titulares de vivendas que teñen dudas
a hora de poñer as súas vivendas en alugueiro porque, bueno, teñen medo a non cobrar ou que se lles devolvan nunhas condicións de conservación malas, pois aí entra o Concello e lles vai a dar esas garantías a través da empresa de vivendas solo de Lugo que vai a gestionar, lles vai a garantías de que van a cobrar rigurosamente o alugueiro e cando se lle retorne vai ser nas condicións de conservación mínimas de como entregaron. Por outra parte, ademais, vai se lles bonificar o 95% do IVA, que é un estímulo a maiores, e por parte das persoas que queiran alquilar, pois van a facelo por debaixo do precio do mercado. Entendo que aí o Concello que fai de intermediario, non? Para que tanto o propietario como o que aluga o piso teñan as condicións asequibles e o propietario estea tranquilo a respecto de se vai recibir non ese aluguer, o importe, e as condicións na que estea a vivenda. Esa é a idea de gestionar directamente desde o Concello, desde Bislusas en concreto, e por eso pois, temos que reforzar pois tanto a Bislusa en personal como o propio servicio de urbanismo, que xa o estamos facendo, porque queremos pois eso, axilizar licencias, aprobar pois unha ordenanza de conservación que temos moi avanzada, penalizar tamén pois todos aqueles propietarios que teñan máis de 4 pisos valeiros de forma permanente, é dicir, unha serie de medidas que vamos a ir instaurando progresivamente, pero que seguro que ao final pois van ir en beneficio de poder acceder dunha forma máis barata pois ao alugueiro nesta cidade. Canto tempo levades traballando este plan de vivenda novo? Bueno, pois levamos non moito, a mellor 3 meses, pero de unha forma moi intensa, con reunións permanentes no servicio de urbanismo. Temos un servicio de urbanismo que funciona a la perfección, nos implicamos, temos reunións, pero máis con outros servicios que puderan tamén aportar as súas ideas, a súa colaboración, e, bueno, eu creo que, bueno, a idea témola xa de atrás, porque eu personalmente teño detectado que é un dos problemas que afecta e que preocupa aos veciños e veciñas, pero concretala xa dunha forma global como esta presentación, pois 3 meses de traballo intenso. Deses meses de traballo houve contacto máis alá das oficinas e estamentos do Concello con, por exemplo, asociacións de propietarios ou xente que se poida ver afectada por esta lei. E no caso de habelas, trasladaronvos si consideraban que era boa ou mala esta iniciativa? No, sí que tomamos contactos, como temos permanentemente con asociacións e con a nivel individual e con promotores e con usuarios e tal. A ver, eu non escoitei realmente críticas ao proxecto, non? Simplemente pois que oxalá o levemos adiante da forma máis inmediata, porque claro, esas garantías que ofrecemos son moi agradecer para moita xente, non? Tanto para o que quer alquilar un piso como para os... Entonces, en realidade, foi moi ben aceptado, foi moi ben valorado, e agora simplemente pues, dar pasos en firme, serios, eu que estou seguro, porque hai unha vontade firme política de levarlo adiante desde o Concello, desde a Alcaldía, e contamos pues, con un servicio de urbanismo que está facendo un excelente traballo, con técnicos moi expertos, moi preparados, que o teñen moi claro, e que estou seguro que antes cedo que tarde vai ser unha realidade, desde logo, no horizonte do mandato ten que estar en pleno funcionamento. Esa é a idea que temos. Sei que isto xa escapa da túa competencia, pero na túa opinión, por que ten que ser a cidade de Lugo, que como Ourense son cidades de interior, cidades máis pequenas dentro do que é a Comunidade Autónoma de Galicia, por que a cidade de Lugo toma este paso e outras que igual, incluso declarouse como na Coruña unha zona de mercado tensionado, por que non se toman estas decisións, sabendo tamén gobernos que podían ser de esquerda que igual tenden máis a tomar este tipo de decisións? A pregunta pode ser ao revés, é por que non? Se non é por mal por Lugo, digo... Porque Lugo non pode ser pioneiro en isto como outras moitas cousas, pois ao mellor si temos certo conocimiento das necesidades da cidade, certo compromiso cos veciños, escuitamos aos veciños, sabemos que é un tema que preocupa profundamente e por eso nos puñamos a traballar con este resultado que estamos seguros de que, como lle dicía, é un proxecto valiente, ambicioso, novedoso e estamos moi ilusionados. Estaremos moi atentos para saber como evoluciona o resultado deste plan de vivenda novo. Gracias por atendernos. Moitas gracias a vostede. Moitas gracias. Epa, que tal? Opa, como estamos? Que acabas de chegar agora mesmo de Lugo. De Lugo, tú mira, Tes hasta mesma roupa todo, que non non hai autovía para ir teletransporte, polo menos temos por algo. Menos eso. Que tal co alcalde? Ben, recibíunos bastante ben, dali en Alcaldía, e a verdad que nos en 7 minutiños transmitiunos rapidamente o que son
pois por que se elaborou ese plan de vivenda. Tamén lle preguntamos por que Lugo, que é un pouco non sei se Por que este sitio? Porque racista, xenófobo, decir, Sí, un pouco sí, Sí que é. Pero é curioso que de repente por nunha cidade que é verdade que todas a tensión da vivenda afecta a todas as cidades, pero nas cidades máis pequenas é como que igual non era o sitio onde esas medidas que parece incluso atrevidas pois fora a prioridade que estuvesen, pero bueno, será porque hai tamén problema, non? Que falamos durante o programa que isto afecta a todos lados, a todos lados, pero bueno, é como que de primeiras pode chamar a atención de por que Lugo e non Coruña e non Vigo, e además así yo preguntei por que precisamente Coruña e Vigo pois teñen a mesma cor política do alcalde de Lugo. Entón, pois igual, bueno, xa vistes a resposta do que me deu, que evidentemente tampouco se meteu, dixo que a pregunta tiña que ser para eles. Pero bueno, foi moi interesante. Pues Abel, cando queiras, e Inés, cando queirades. Aquí tedes un sitio en Ouque. E nada, esa foi a pequena aportación máis alá de Ourense, que creo que é moi interesante. Pois moitas gracias por a reportaxe, como sempre. E por esta aparición estelar, maravillosa. Sí, sempre maravillosos estas ideas que temos de bombeiro. E nada, a conclusión, como ven sendo habitual en Informo que non hai conclusión. Escoitamos, complexos, son temas complexos, por eso os tratamos tamén, pero bueno, creo que demos todos os puntos de vista, falamos con propietarios, falamos con inmobiliarias, falamos con activistas, falamos con todo o mundo pode expresar a súa opinión. Como dicía a outra, pois estos son os datos suyos, son as conclusiones, ya pues cojo las tierras de otros e xa está. Moitas gracias por seguirnos ata aquí, vémonos pronto noutra entrega de Informo que.